falar de Isaac Díaz Pardo é para min unha cousa moi grata porque conocíno sendo moi novo, tiña el 15 anos, el tiña 21, e conocíonos ademais en unhas andanzas para aquel tempo extraordinarias, que era cando se facía propaganda do Estatuto de 1936. No taller de meu pai se puxeron todos os carteles, que menos o de meu pai, todos os demais, a realización, incluídos os de Castelao, fixen eu, o que é a realización. As ideas eran de Castelao, por exemplo, nos dixo, a página 46 do álbum Nos ten un fragueiro con os nenos ao lado que lle está dicindo: rapaces, a nosa terra non é nosa. Bueno, entonces hai que poñer no cartel, nos explicaba así, hai que poñer aí, para que a nosa terra sea nosa, vota o estatuto. Hai unha historia moi desconhecida na vida de Isaac. Cando era moi mozo, un adolescente de 15 anos, en vísperas do referéndum para o Estatuto de Autonomía de Galicia en 1936, el tomou a valente decisión de facer falar por primeira vez as pedras de Galicia. E o xeito de facelas falar foi facer a pintada máis grande da historia. Un grafiti na Praza do Obradoiro, ali pintou nas lousas, si o Estatuto de Autonomía, e tivo a intelixencia de subir ao tellado de Rasoi e cunha cámara fotografar, deixar testemunho dese tempo en que as pedras de Galicia dixeron sí. Porque Galicia é o que é, inda que os parlamentarios digan que non é que é unha nación ou que digan que non é unha nación. Creo que é unha nación, naturalmente, unha nación escarallada por 9 séculos de abandono total, non? Pero o que é Galicia, vai a selo, digan unha cousa ou digan outros. Entón, que máis dá que digan que é unha nación, que é unha nacionalidade, como se non queren decir nada. Galicia vai a ser o que é. Neste lugar onde nos atopamos agora, nunha das curvas do lugar de Sá, na parroquia de Meixide, aquí xusto debaixo deste castiñeiro, é onde fusilaron a meu avó Camilo Díaz, na madrugada do día 14 de agosto de 1936. O asesinato de meu avó Camilo foi verdadeiramente traumático para meu pai Isaac. Eu recordo que na miña infancia na casa non se podía falar diso. Isaac sempre tratou de superar o trauma que lle causara a morte do pai. Hasta ese momento que chegamos meus tíos, non estábamos enterados verdadeiramente do que lle había pasado a meu pai. Bueno, traían xa os billetes, os boletos do Castro Mil para marchar moi cedo. Marchamos a eso das 7 da mañán, eles chegaron moi cedo. E alá nos fomos para Coruña. Para Coruña. O Castro Mil no camiño, pois tuvo que parar, me parece que unhas 4 ou 5 veces, ou 6, non sei, non recordo ben, porque tiña que orillar os cadáveres que estaban das xentes paseadas, que estaban entre a cuneta e un pouco na calzada, non? Verdadeiramente, coido que os poñen así, exhibindos para aterrorizar ao pobo e que o pobo non tuvera reacción ninguna. Se foron para un lado, e me fun para a casa de Indalecio, do tío Indalecio, na plaza de Pontevedra, no 23 da plaza de Pontevedra, no segundo piso, e ali estuve cerrado, sin salir dali, 6 meses, hasta que pasaron os momentos máis difíciles, se habían matado a todos.
Penso que a obra máis importante de Isaac foi Sargadelos. Case que diría é Sargadelos. Sargadelos é a empresa de máis alento e prestixio do noso pasado. É unha empresa industrial. Primeiro empeza como unha siderúrxia, despois evoluciona tamén hacia unha cosa de cerámica que o seu creador, Antonio Raimundo Ibáñez, apenas se apudo vela porque inmediatamente o matan. Unos intereses torcidos que hai por medio, sería largo referilos. Entonces, o Laboratorio de Formas, na súa idea de recuperar a memoria histórica do país, pois, naturalmente, entre os seus programas, vai a recuperación da empresa de Sargadelos. Desde logo, toda a súa labor, todas as súas fábricas, non están hechas con ningún espírito comercial, sino con el espírito de que con ellas se pode ayudar un pouco a Galicia. Así se montou os museos, se montou a editorial, se montou el seminario no Laboratorio Xeolóxico de Laje, los encuentros de verano, muchos encuentros, muchas conferencias, traer a gente de fuera. Bueno, todo eso, claro, cuesta dinero. Y la ilusión de Isa era eso, era de poder hacer toda esa labor, que fue lo que estuvo haciendo hasta ahora. Por ejemplo, este cuando se inauguró el aeropuerto de La Bacolla, y de esto de pantalón corto, esta fotografía me sirvió para que meu pai me mercara un pantalón largo, porque era xa unha vergonza, eu tiña 15 anos aí, coño, claro que meu pai tiña poucos cartos, e teria que mercar un pantalón, agora o fillo costaba moitos cartos, claro. Esta é meu pai no despacho del, na casa da Carretas onde vivíamos últimamente. Por último está esta fotografía antigua en que eu me casei, que é anticuado isto de casarse. Digo, porque hoxe non se casa ninguén, non? Esto, me dá vergonza ser tan antigo, non? Pero bueno, que se vai fazer? Eran cosas así, cosas todos emperfillados. Bueno, esta é unha cousa desas de cando eu facía estas tonterías de andar pintando por aí. O pintamonas. Disculpen as molestias, voume.